O xurelo que non valeu nada, porque o xurelo tamén é pequeno, pero non valeu nada, que queremos poñer un cupo na Federación Gallega, acordamos que hai que poñer cupo diario por tripulante ou polo que queira, pero hai que poñerlo diario, porque senón estáse quitando peixe do mar e tírase en terra. Agora venos un recorte de xurel, e resulta que nós tirando a 8 céntimos, a 8 céntimos un quilo de xureles, que é unha vergonza no mundo que vivimos por culpa de non poñer uns cupos. E na orden que hai que poñer, na orden ponse que se un día non se pode ir ao mar, se hai unha maioría que diga de non ao mar, non se vai ao mar. O que non se pode é facer o que se está facendo. Por un lado recuperar, e por outro lado tirar. Isto non funciona, José Blanco entende que esta caída dos prezos pode dar argumentos á Comisión Europea para aplicar unha dura política de recortes, como a proposta para o 2020 que suporía unha reducción de máis do 40% dos TAC do xurelo. É que os argumentos que se lle está dando a Bruselas non sirven. Por que? Dire a Bruselas, esta xente está tirando peixe en terra, porque eles tamén miran e ven que se está vendendo 8 céntimos. E din, pois ainda hai que dar menos, vamos a recortar, porque agora resulta que os biólogos e os científicos están que hai peixe e que hai que aumentar. E a Bruselas está dicindo que non. Ao revés, antes fiábase nos biólogos e nos científicos, agora agarra. E por qué? Porque a pesquería que estamos facendo nós, nas autonomías, non sirve. Estamos dicindo, hai que volver aos cupos diarios, hai que volver aos cupos diarios, e non 40.000, 30.000, a como vai? 8 céntimos, é igual, pa foriña. A nota positiva para o vindeiro ano vén da man da sardiña, tras constatar a recuperación do caladoiro, que se traducirá nun aumento das cotas tras anos con cupos reducidos para lograr o incremento do stock da especie. Que se recuperou o 10.000%, a barbaridade. Hai un informe de Portugal, que son os que máis están mirando, os que máis están luchando para que se recupere a sardiña, e o informe é moi positivo. Peixe corto, que é o que se pide no mar para recuperar, é que haxa menas moi grandes de peixe corto que para reproducir, porque a sardiña tarda un pouco máis en reproducir que o bocareo.